Empecé con una pequeña aclaración, sobre todo para los jóvenes que nos están escuchando, puede ser la primera vez que os oyen. Señor Feijóo, dos 2.600 millones de deuda, ¿qué dice? Vosted gastó 2.000. Vosted gastó 2.000. O sea que empecé por contar la verdad. Mire, hoy sí que estamos hablando de políticas sociales. Yo quiero decirle que la percepción que tenemos todos de que su gobierno se convirtió nunha máquina de destruir políticas sociales e dereitos en este país. Pero non llevo a falar da de dependencia, da de educación, da de sanidade. Hoxe vamos a falar de algo concreto que a vostede non lle gusta falar de cousas concretas. A vostede lle gusta a filosofía e o vou facer. Eu lle vou explicar o que xa fixo. Dende hai máis de 10 anos, por cerca de 30.000 homes e mulleres, traballadores do mar en este país, tiñan un seguro colectivo de accidentes do mar. Un seguro colectivo que incluía mariñeiros, mariscadores, bateeiros e incluso servicios de protección civil e da Cruz Roxa. Un seguro de accidentes que cubre e indemniza as familias dos mariñeiros en casos de morte, invalidez, traslado de falecidos, enterro, traslado de familiares ao lugar de accidente e cubre, dende hai máis de 10 anos, os estudios dos fillos dos que faleceron en accidentes do mar. Este seguro, señor Feijóo, costa 1 millón de euros. Bueno, por vostede, a conselleira e este goberno, desde o día 1 de octubre, levan sin seguro do mar en este país todos os homens e mulleres que traballan no mar. Levan traballando por primeira vez en moito tempo sin este seguro. A pregunta é moi sencilla. Isto é política social? Isto é austeridade? Para vostede, cree que non habería outro sitio de onde recortar 1 millón de euros nos coches da conselleira, na publicidade do decreto de galego que non quere nadie? Parecelle normal que vai a gastar a consellería 1.900.000 euros nunha goleta de recreo e que non teñamos diñeiro para o seguro, para os falecidos e para os accidentes? É normal, señor Feijóo, e pídolle que me diga si ou non. Si é certo que desde o día 1 de outubro están os 30.000 homens e mulleres do mar sin seguro. Si é certo que mentre vostede gasta millóns de euros en propaganda e publicidade, non temos 1 millón de euros en Galicia para garantir o traslado ao Índico ou ao Pacífico destes familiares. É certo que mentre vostede iba a pagar 215 millóns de euros de máis por a autovía da Costa da Morte, non é capaz de gastar 1 millón de euros en cubrir os homens e mulleres do mar deste país. Nada máis, e moitas gracias. E vostede minte sistemáticamente. Non fan un seguro mellor, porque é un seguro que non ten nada que ver. E se non o sabe, lea o que dice o director xeral da Ordenación e Xestión de Recursos Mariños, que dice: a renuncia do contrato do seguro de accidentes do mar faise porque supón un aforro, sin prejuicio de que unha vez superada a actual situación de crisis podamos volver a contratar o seguro colectivo de accidentes do mar, señor Feijóo. Vostede minte. No, sí, sí, vostede minte, señor Feijóo. Vostede minte porque non é capaz de reconocer diante de todos os galegos e decir unha cousa moi sencilla. Si deixei os 30.000 mariñeiros desde o día 1 de octubre sin seguro. Esa é a verdad, esa é a súa verdad. E vostede ten que asumir que lle parece un derroche que os fillos dos mariñeiros falecidos teñan unha beca para os seus estudios hasta que rematen os estudios universitarios. E teno que reconocer, e lle parece un derroche que os familiares, cando hai un falecido no Índico ou no Pacífico, teñan un seguro para trasladarse. E lle parece un derroche que os familiares, cando hai un falecemento, teñan unha axuda para o enterro. E lle parece unha minoría de cantidad económica que cobren 20 ou 30.000 euros cando morre un mariñeiro. Pero entre 0 e 30.000 euros, hai 30.000 euros, señor Feijóo. E vostede, o que está facendo aquí, é reírse de todos os galegos e de todas as galegas. Mire, lle digo claramente, se para vostede 7.800 accidentes no mar nos últimos 5 anos, 59 falecementos, 338 accidentes graves, son unha minucia, eu xa non entendo nada.
Déxese de filosofar, señor Feijóo, e resuma e asuma que a conselleira que ten diñeiro para comprar unha goleta de recreo con 1.900.000 euros para o capricho dun amigo e que non ten diñeiro ou non quere o seguro de accidentes do mar. E lle digo outra cousa, señora Presidenta, e lle digo outra cousa. De amigos e seguros, cando poñan en marcha o de responsabilidade civil, eu vou a decir desde aquí. E apunto o nombre remate, por un ex-conselleiro de pesca que anda moi cerca do cotarro. Nada máis e moitas gracias.